Escaparate presenta Postdata con Martín Arufe, Ismael Roales e Jorge Álava. Hola chicos, ¿qué tal estáis? Hola Cristina, muy bien, ¿qué tal tú? Hola Cristina. Hacemos un programa así. No, por favor. Vale, sí. Falamos así todo o programa. Perfecto. No, vale, no. Adiós. Pobre, que Nuria está pasando bastante De mal. verdad, o sea, es que me da grima. ¿Qué tal, chicos? Bueno, xa tes a presentación, a vosa introducción, pero por último, non menos importante, temos aquí aos nosos compañeiros de Postdata. ¿Qué tal, chicos? ¿Qué tal estades? Hola. Muy bien. Feliz Bastante ano. ben. Igualmente, estamos en Tanto febreiro tempo. xa, pero bueno. Pero bueno, xa había que dicilo, non? Sí, hai quen di que demos gusto a partir dos 4 ou 5 días Bueno, pasados. pues de- mira. Hai que poñer un tope. Sí, Sí, a vale. partir de En X febrero O días tope, non se o podía. tope, sabes que é o tope? Cale o tope. No primeiro programa de Radio Escaparate do ano que... Ole. Así que este é o tope. Este programa. Feliz ano. Como Feliz feliz ano. Feliz ano. O último día que podemos decirlo. Sientes. 4 de febreiro. Bueno, non se pode dicir. Vale, que tal, chicos? Que nos traedes? Traemos cousas de... Cousas. Cousas de cousas. Cousas. Como castelao. Anda, é certo, cousas. No, a ver, traemos É fresco, selectividade. movidita divertida. Traemos Panoja. Divertidísimo. No, a ver, traemos cultura gorda. Gorda, cultura gorda. Cultura en tubo gordo. Tenemos aquí tubo o tubo gordo. gordo de cultura, poñemos na porta, empeza a descargar esta cultura como si fose un camión Mira, de, oxalá de fose cemento. Mira, A lle ver. poñía cultura na boca a Ilenia, por exemplo. No, é broma, non Ala. sei. Eu vou por dicir Ilenia porque é como a típica cateta que parece... Sí, pois non é tan Non, cateta, non, bueno, é... Irene tan tonta. Non, está Pégate. ben, está ben. Poño, Séntate, sabe pégate, falar. pégate. poño antes a Rafa Mora. Tiña un amigo que Eso, estaba joder. obsesionado con esa canción. Un saludo, Diego Rivas. Pégate. Diego Eu Rivas. tiña un amigo que Te se mando- chamábase Diego Chamase Rivas. Diego Rivas. Sí, Eu tiño un pero- amigo que se chama Diego Eu Rivas. tiña un amigo que se chamaba Diego Rivas. Que Eu non. fuerte. Eu tampouco. Qué joder. fuerte. Diego Rivas. Un saúdo a todos os Diego Rivas que existen aquí porque... Pero Diego Rivas o mellor é o que coñezo eu. Bueno, Sí, no sé, pero- seguro. Igual é o mesmo. Non creo, non? Bueno, Que que tal? A estás ver, contando? conta. Vale, vamos a ver. Empezamos xa a movida. As dúas primeiras semanas de abril de 1917 foron prodixiosas para a historia da humanidade. O martes 3, Lenin, sabemos que é Lenin, verdad? Sabemos que é Sí. Lenin. Lenin regresou a Petrógrado e o día seguinte proclamou as súas decisivas teses de abril. Importantísimo para a historia da Unión Soviética. Despois, o venres 6, o Congreso de Estados Unidos aprobou a petición do presidente Woodrow. Como é a W? Como se di? Como se... G... U con diéresis. Ah, vale. Non pillo. Non comprendo. Da igual. Da igual. Non. Non. Seguimos. Son Vale. cousas nosas. da Unha amistade. cousa, que Estados Unidos declarou a guerra a Alemania, que eso tamén é bastante importante. O Imperio Alemán. En Roma, Pablo Picasso e Jean Cocteau, ben financiados por Sergei Diaghilev, Dios mío. Sergei. Sergei. Dalle, penoso. bueno, Sergei Diaghilev preparaban o revolucionario ballet Pero non moi lonxe de Washington cocíase o que quizáis, en que os seus propios protagonistas o superan, un dos actos máis iconoclastas e máis revolucionarios da arte do século XX. Ben, a principios desa semana, un señor chamado Marcel Duchamp almorzou en Nova York xunto a Joseph Stella e Walter Eisenberg. Cantos nomes ten esta introducción? Non xa, demasiados que non se me quedou ningún. Sí, olvídense todos, Lenin. pero bueno. O que nos importa é que pasaron cousas moi importantes, guerra de Estados Unidos, Picasso facía cousas, pero ao mesmo tempo Marcel Duchamp comeu con dous encantadores muchachos e tras pagar a conta pasaron polo salón de exposición e vendas J.L. Mott Iron Works no 118 da Menudo Quinta Avenida. nivel. Bueno, o caso que este Marcel Duchamp, o francés, comprou un urinario de volta ao seu estudo e estampoulle unha firma que rezaba R. Mott a modo de pseudónimo no borde inferior. Colocaba deste modo a firma exixía que o espectador xirase a cabeza e non o vise como se mira habitualmente un urinario. Eso facía algo diferente. Esta creación chamoulle Fonte e mandou un comité encargado de organizar a primeira mostra de Society Independent Artists do que el era parte integrante. O sea, é algo increíble, non? Un urinario que é unha obra de arte. Bueno, é unha peza que chamase Ready Made,
volvendo cos palabras inglesas, Ujú. pois que é basicamente a arte realizada a través do uso de obxectos que existen, que normalmente pois non se consideran artísticos, como pode ser un urinario, que é probablemente unha das pezas menos Máis, artísticas sí. que pode ser. Sí. Pois Marcel Duchamp conseguila transformala nunha obra de arte. Pertenece ao xénero das vanguardas ou avant-garde. Agora pasamos ao francés. No, francés. Avant-garde. Cantas Todo, cousas. todo pode ser arte nas vanguardas. Foi rexeitado inmediatamente nunha exposición na que se dixo que todas as pezas serían aceptadas, pois Marcel Duchamp entregou esta e dixeron que non aceptaban. Entón é mentira iso, de que todas as pezas... Claro, E que por viron eso, o o sea, urinario. a xente non entendía que un urinario pudiese ser arte. siquera unha obra de arte. Nen sequera nesta exposición na que aceptaban todas as obras, nen sequera aceptaban. Gustaríame destacar que nesta mesma exposición non só se aceptaban todas as obras, senón que o propio Marcel formaba parte do comité que organizaba Sí, o e sea, ese comité rechazou a súa obra. En serio? Eh, Pero que sentido que é é pobre? moi loca a historia esta. Non comprendían o xenio que encontrabas en Marcel Pero Duchamp. vos considerades arte urinario? No, Non. A ver, non. Ten un Pois eu toque. creo que sí. é un pouco... Eu creo que se convertiu en arte pasado o tempo. Pero pola súa historia, máis que polo que Claro. considera... Bueno, pero... É que quen te di a ti que este tío Por que non era a Mona máis Lisa que... é un dos cuadros máis... Claro. Realmente é Porque máis a pola súa técnica, historia. tía. Non, é pola técnica. Claro, ten Non, moita pero, técnica, ten moito Ten- tempo no, porque detrás. foi un cadro robado, e tuvo moitísimas polémicas. Claro, bueno, pero A Mona os Lisa ollos é da un Mona Lisa, retrato de a sonrisa segunda. da Mona Lisa. De segunda. De segunda. Como? Hai retratos mellores que a Mona Lisa. Eu Home, Home, sí, claro pero- que sí. Por que é o máis importante? Realmente pola historia que trae tamén ese cuadro. Bueno, A por... verdade é que Porque- non sei nada sobre a Quen- Mona quen Lisa, é pero... A Mona Lisa, quen é? Non se sabe. Eso é o que Era fai... nai, ou algo así. A nai. Non sei quen é. No, Hai moitísimas teorías. No, pois mira, Sí. un día traede as teorías da Mona Lisa. Un día traemos a Mona Lisa. Vale, O- Ai, no, Claro, que no medo, estudio. que medo, concellas, por favor. apuntamos na lista de cousas que temos que facer. No, pero Ir está ao ben. Louvre... Saber a historia, mangar a probar Mona Lisa, por que volver. ese cadro é tan famoso. Por que? Quero saber. O sea, se pode ser. Veña. Polo misterio que o envolve. Pero... Vale, ahora sigamos, Sí, sí, sigamos. xa. Imagino Sigamos. que... Sí, imagino que... Ben, seguimos. A peza original deste urinario perdeuse grazas a que unha copia fotográfica foi comisionada pola bueno, o sea, tiñan unha copia fotográfica e pudieronse facer copias do urinario e agora estas copias están distribuídas en 15 museos diferentes repartidos por todo o globo. O mundo. O globo. O globo. Mola, Sí, mola. aquí traíamos un Tiñamos chiste, un chiste sí, sobre Aquí terraplanismo. teñamos un chiste bastante malo sobre terraplanismo en plan Pero de globo, jano... decidimos que non funcionaba. deixalo No. aparte. Eu quero sabelo. Ya. No, En era plan, simplemente era- eso, decir o globo, pero a terra non é plana, empezar, a terra é A plana. terra é plana, Joder, hai que sei. unha Ah, tortuga... vale, A vale. terra Non plana, iba máis somos trascendente tontos. decir, no. Está ben, está ben. Descartamos o chiste, pero bueno. E agora ven Isma coa súa fantástica sección de divagar sobre a vida. Sí, bueno, a ver. sección De que no, vas coa falar? súa parte da sección Subsección. de... Non, divagar. porque é como unha sección aparte, porque o que é o Sí. propio tema da sección, que era falar do urinario de Marcel Duchamp, xa está. Que está guapísimo. Eu Está veño moi aquí... guapo. moi guapo. Vale, Está, eso ya le- está limpio, polo menos. Non, Non. non, tiña O sea, restos de orina e cousas. que Ben, seguimos, sabes? Eso, Vale. eso é arte. É arte, é arte. A merda tamén é arte. Eu veño aquí a encher tempo. E vou vos falar do resto da obra de Marcel Duchamp, que, ao meu parecer, non sei se é tonto, moi tonto, O moi listo. Oh, ou genial. un xenio. Un pouco de todo. A ver, Porque- conta. A ver, por exemplo, ten unha obra, agora que falamos da Mona Lisa, que o tipo este foi unha tenda, comprou Sí. unha postal da Mona Lisa, Uh -huh. pintoulle un bigote, Falando da Mona Lisa. Pois mira, que facilidade. pintoulle un bigote, púxolle unhas siglas debaixo que ponían LHOOQ, algo así en francés, Uh -huh. que creo que significa que ela ten o culo en quente, que está... Os estamos Está- cos extranxeiros. Que está quente. potorra. Madre Está mía, potorra. Pero, Buscando a palabra potorra. pero claro, ten bigote. E iso converteuse nunha obra de arte. Pero o tipo, non contento con iso, volveu á tenda, comprou outra postal, púsolle as siglas de LHOQ, Uh -huh. e entre paréntese, rasuré. Porque non tiña bigote. Estaba afeitado. Es de coña. Esto é certo, Non. é totalmente certo. É Xurocho, Por cen, xurocho. certo. É Estou É flipando. unha señalidade. É
fantástico. De que ano? En que ano? Eu que sei. Ah, non sei. Por alá Non preparamos tamén. no 1930 e pico, algo así, eu que sei. Máis ou menos. Está ben. Pois, que home, eso Eso tivo transcendeu. éxito. Sí. Sí, Moito Sí, claro. éxito. Esto Eu foi teño en, visto, acabo de buscarlo, esto foi en 1919. 19. 19. Bueno, casi. Que Bueno, guai. A ver, prosigo. Prosigo, que este home ten xoias... Por exemplo, ten unha... Eu creo que un posavasos, algo así, que chamase Please Touch. É unha teta. É unha foto dunha teta. Eu sou un posavasos. Maravilloso. E iso é un posavasos. Ten... Eso é As súas arte. obras onde Bueno, poden... teta masculina ou femenina? Eso, Femenina. femenina. Obviamente. Home, non. Non Este era home- listo, nena. O Marcel Duchamp. Hai unha foto de Marcel Duchamp xogando ao xadrez cunha Teta. rapaza espida. En serio? En bolas. É Marcel como o de Duchamp aí Playboy. É como de Playboy, concentrado xogando ao xadrez e a ti aí en así. bolas. En bolas concentrada. Moi Marcel Duchamp. Un xenio este home. Quen é mellor? Marcel Duchamp ou Nacho Vidal? Están aí, non? Marcel Están aí, Duchamp están aí. facía cousas aparte de... Nacho Vidal ten unha filla trans Sí. e fala moi ben sobre o sexo, sobre todo A tipo transexualidade, non? Genial, Nacho eh? Vidal ten unha cousa que Marcel Duchamp non ten, que que é o ingenio. unha marca de colonias coa forma do seu De pene. ser- Nacho Vidal Ah, ten, Ala, forte. Marcel Duchamp. Non me Bueno, acordaba chicos, disso. Nacho Vidal ten unhas Outro día declaracións... falaremos... Outro día falamos de Nacho de Vidal. Só un Vidal. detalle, ten unhas declaracións preciosas na que lle preguntan pola súa sexualidade, el responde: follaríame a todo o que tivera delante. É totalmente verídico iso, porque escoitei o... Pero bueno, un saúdo a Nacho Vidal, Un a saúdo. Diego Rivas, a todos os chicos de Postdata, porque o fan sempre moi Que ben. ben, gracias. que risa. moi Ata ben. semana que ven, chicos. Chao. Semana que ven, Chao. chao. Así que suma